Pues otra tarde más de directos por aquí por Instagram. Como siempre, mil agradecimientos a toda la gente que lo está siguiendo eso día a día, escuchando los directos, participando en ellos. Bueno, sobre todo disfrutando, pasando bien, que para eso se está haciendo. Y nada, hoy seguimos con Berto. A mitad de Berto, porque como estamos de confinamiento, no para este asunto. Nada, antes de nada también disculpar por el cambio de hora, pero hay más vida que hacer directos de Instagram. Bueno, por temas de trabajo no pude empezar los directos a las 8:30. También disculpar hoy si fue un poco diferente, pero que estoy muy canso. A lo mejor estoy como más apagado, más tal, pero no pasa nada. Tenía muchas ganas además de hacer la entrevista a Berto, así que no se va a notar. Estamos conectando con Berto. Hola. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Sí, la verdad es que curramos mucho en esta canción, ¿eh? Estuvimos 4 meses con ella, de arriba para abajo. ¡Wow! Pues sí, porque... A ver, tivemos como... Tiñamos la feita desde ya octubre, pienso. Como veíamos que tenía potencial y tal, dejámosla ir e igual... Topámonos en Xaneiro con que realmente no teníamos a mitad de la canción feita. Es justo nos dijeron al lugar de hacer un directo con ellos y dijimos, va, tenemos que estrearla allí. Entonces estuvimos igual, Fereo, 3 semanas preparando máster de todo, súper rápido a correr para poder elevar al programa. Fernando curró muchísimo esos días. Pues creo que repousar valió pues de muchísimo porque se hizo un cremita, ¿no? Todo el mundo escuchó, casi todo el mundo. Creo que a todo el mundo le encantó el tema. A ver, las ideas fueron surdiendo, porque a ver, nos llevábamos mucho tiempo con la broma de Oye Gallego, ¿sabes? De esto de la peña, o sea, yo tengo familiares en Madrid, entre los nuestro grupo de colegas llevábamos muchísimo tiempo con esa coña. O sea, Oye Gallego, ¿qué tal? No sé qué. Entonces como que, ¿sabes? Llegó un punto en el que estábamos estancados. O sea, al final fichemos o final la canción, que fue eso de ¿y la fariña qué? Y todas esas vainas, ¿sabes? Que bueno, que quedaron bien, así, pero eso tiñámoslo en stand-by durante mucho tiempo, la verdad. Yo confieso vos que cuando la primera vez que escuché la canción, no vos conocía. En plan, a mí pasaronme Hola Gallego y dijeronme, Carlos, escucha esto, soy esto. Claro, empecé a escuchar a la canción y dije, pero este es gilipollas, pero ¿de qué? O sea, en plan, ¿qué quieren? Buscan bulle, porque atañen, ¿eh? Después acabó la canción y dije, hostia, no, si será ironía. En plan, en un principio daba más sensación de que decías totalmente en serio y simplemente salieron estos, bueno, a googlear ahora mismo, pero... Tío, de feito, moitísima peña, ainda a día de hoxe sigue poniéndonos a parir, en plan, manda los mensajes por Twitter, rollo, putos imbéciles, el gallego no es un dialecto, tal, leo en plan, tío, a ver, ¿qué decir? Yo no sé, ¿sabes? Guay, uno me, ahí, en plan, pido mil disculpas también por ser así un poco medio parro por pensar estas cosas. Pero bueno, esta entrevista más que desechada porque otro día tuvimos que cambiar la data y tal. Saín eu, so. Y yo, ¿dónde está Berto? No sé. ¿Pero dónde está Berto? ¿Por qué no sale Berto? ¿Dónde está Berto? ¿Qué se conecta? Berto, joder. Calma. Para semana. Es decir, que creo que más que desechada. Como ya dije antes a Paula, Jai Pau. A mí, o como dicen Ortiga también, a mí los nuevos géneros, como que estoy ainda aprendiendo, siento un cativo. Estos rollos que hay así nuevos, debería. Como dicen antes, soy un neno que quiere aprender todas estas cosas nuevas. Ya, pero ¿tú qué escuchas habitualmente? En realidad escucho de todo, pero es cierto que caen los clásicos de siempre, es un maíz rockerillo. Claro, estoy siempre como escuchando las nuevas canciones. E cando vos chegades, ou fago un directo eso, con persoas que tratades outros xéneros e tal, sabe como é, o meu algoritmo volvese todo, empezamos a mandar recomendacións moi chulas, e digo, pero se hai máis música que Led Zeppelin, e verdade,
Pero como xorde? Como xorde Berto? A ver, Fer e eu, que falta Fer, bueno, son o compañero do grupo, creo deixalo claro, somos dous. Falta Fer, pero bueno, que Fer e eu coñecemos desde fai bastante tempo, levamos moito tempo pues, tocando xuntos e tal, eu toco a guitarra, él toca, bueno, bastantes instrumentos, pero mellor toca o piano. Bueno, pues facíamos moitas jams xuntos e así, algún tema caeu por aí, pero bueno, xusto despois do verán pasado, de agosto e así, pois como que Fer xa tiña un par de cancións feitas, eu tamén tiña el Na de Na feita xa daquelas, en plan, Na de Na xa estaba feito dende agosto. E como que a mí me molaba moito o que estaba facendo Fer. É un tío que produce super ben, en plan, eu levo yo unha idea, sabes? Por exemplo, levei a idea de Amolecer e o tío en 30 minutos, Fer, xa tiña feito, en plan, a estrutura da canción, os sonidos, sabes, os sintes e todo, é unha pasada producindo. Entón, nese sentido, sempre foi moi cómodo facer música con él. E como que facendo Amolecer, lembro-me un día que estábamos aí zoscaos, pois, mirando para a catedral e así, e dixemos, jo, tío, isto pode molar e tal, e nos pode, pois, facer felices e facer feliz a outra xente, sabes? En principio, pois, pensamos aos nosos colegas, vai facerlle feliz, sabes? E logo, pois, como que se foi agrandando, sabes? Pero en verdade era un pouco iso, sabes? Poñelo cos amigos, bailalo antes de sair de festa, sabes? E rirnos un rato, un pouco iso. Os dous sodes de Compos. Como? Sodes de Compos, de Compostela, os dous. Sí, eu son de Pontevedra, pero bueno, levo vivindo aquí 5 anos, coa universidade e todo. Pero Fer é de Compostela, da Carballeira, xa onde fai bastante. Bueno, cantos anos tedes tamén, é certo? Temos 22, os dous. Estamos os dous estudando aquí, na mesma carreira. Claro, que por iso, como que non me decato, pero que a xente nova, máis nova, está xa como aparecendo e digo, oh shit, pero si eran de instituto, hai nada, e ahora xa son. Flipas, é unha locura, a verdad que sí, tío. Pasa moi rápido. E que estudades, os dous? Os dous medicina. Está ben. Pues si quésemos coas preguntas que vos mandaron, mira, vale. Hai un temiño polo que falábamos agora. Como predecides a vosa música? Ah, pois, en xeral, Fer é o que se encarga da producción. En plan, eu vou a súa casa, estamos na súa habitación e tal, pois imagínate, eu levo unha idea, gravamos os acordes ou co piano ou coa guitarra, en xeral, as ideas as facemos todas xuntos, pero logo Fer encárgase do que son os sonidos, de facer o máster e todo, pero é todo dende a habitación de Fer, vamos, é todo super caseiro. O sonido que conseguimos é porque Fer é un puto xeño, diso, en verdade. Pero bueno, que xa che digo, eu tampouco lle dedicamos moito tempo, en plan, eu solo de guitarra de pa impresionar, por exemplo, quedei super contento, pero me saí a segunda toma, sabes, en plan, como que saí, somos bastante cutres. Cando nos gusta por primeira vez, como que xa non queremos máis, sabes, xa non buscamos facelo perfecto ni nada diso, como temos un lema en plan, keep it cutre sempre, sabes. E como que bueno... Como compaxinades, claro, estudar e tamén o de compoñer? Sabéis que deixades moito tempo entre que creades o tema e ao final o publicades. Sí. Pero como levades iso? E ademais agora, co que está caendo, supoño que... Non sei se ainda estades estudando. Sí, non? Sí. É dicir, que estades vos comendo estas teleclases e cousas así. Como sí, facedes sí. Agora? Agora, para producir, non podemos porque estamos cada un na súa casa. Pero bueno, El e eu, como sempre, temos as nosas ideas e as temos aí guardadas. Cando se acabe todo isto, seguramente sigamos facendo cancións, se nos apetece. Eu, de feito, tiven unha idea outro día que me gusta moitísimo, por facer un tema, que xa mandei e el tamén lle gusta, sabes? Ao final, imos por ráfagas tamén, sabes? Igual pasamos un 2-3 semanas sen dicirnos nada, sabes? E de súpeto, Fer me ven, buah, mira que idea teño, sabes? Iso nos pasa moitísimo, sabes? Co rollo da cuarentena, pois sí que penso que está un pouco máis parado, pero claro, porque non nos vemos tampouco. E ademais, como que somos amigos, estaríamos vendo todos os días, en verdade, sabes? Se non fose por isto. Pero bueno. Preguntamos por aquí, bueno, preguntanse, cal é o tema co que máis vos identificades? Eu penso que ambos, corríxeme Fer nos comentarios se me equivoco, con algo que non sexa. Porque como que é unha canción na que os dous botamos un montón de movidas fora, que estábamos os dous bastante tristóns. Bueno, tristóns non, é como así melancólicos, mellor dito. A mí, personalmente, o sonido que ten me gusta moitísimo, e daquelas como que sentime
iso, super identificado coa canción, e cando a sacamos super orgulloso, e tamén son un meloso, entón me mola moitísimo ese tipo de rollo, sabes? Ainda que al final nos acaban sabindo movidas de festa, e así, eu penso que tanto él como eu, con ese tipo de cancións, nos sentimos como máis orgullosos, sabes? É o tipo de cancións que escoitamos indo pola rúa, sabes? Pues apuntado está. Bueno, acabalo de decir, algún traballo próximo pensado, se tedes pensado fazer alguna colaboración por aí. Bueno, a saber que... Sí, algún traballo próximo. Seguramente fagamos aí un reggaetón triste, majete, que é o que fixen el outro día, que estivamos falando de que nos molaba e así. Alguna colaboración, a nos... Outro día falamos con as Tanxugueiras, estaba moi a tope connosco. Eu que sei, a mí tamén me molaría facer colabos en xeral con algún grupo que este en Galiza agora petando, en plan Boyanca Costova ou así. Pero a ver se nos chaman, eu que sei. Bueno, ya molaría, pero bueno. Como me dixeron a semana pasada, hai dúas, a Celestina das colaboracións. Que de directo a directo, sabes que a mí un outro día dixeronme que querían colaborar contigo. Ah, pois pues sí, veña. Así que eu levo a mensaxe, eh? Se queredes, voy a decir, en plan... Pois a tope, tío, de verdad. ¿Para cando algún videoclip? Pues mira, xusto estos días con Pablo, que é o que nos leva ao tema de audiovisual, Mundo X, que é o seu nome artístico, que nos fixo as carátulas, as camisetas que levamos ao lugar e tal, que tiveron bastante éxito, e ao final non as sacamos porque somos parvos, pero a xente lles molaran as camisetas que levábamos así. Pois xa nos deu como 5 ou 6 ideas para facer algún, e penso que... Non podo dicir nada porque tampouco quero meternos presión, pero seguramente sairá algún. Temos varias ideas, Pablo é un tío super creativo, aquí un xarado para Pablo, que é un tío da hostia. Iso, que en principio sairá algún, penso. E hai ideas bastante chulas, en xeral, para facelos. E así, deixarnos caer así, por onde tirarían estas ideas? Pois un pouco co espírito noso, así, non cutre, pero sí que buscando, en plan, transmitir unha idea así máis artístico e tal, en plan, pois imagínate, puro ocio que vai sobre os nosos colegas, pois sobre como afectou a nos ao redor e a nosa vida que os nosos colegas nos animasen tanto a facer música e así, pois un pouco dese estilo, sabes? En plan, buscar transmitir o sentimento de cada tema e así. Merda, iba a te preguntar unha cousa, escapouseme agora totalmente. Sí, que buscando información sobre vos, claro, como ainda sodes moi novos, no, como que hai pouca información, claro, colocábamos en música pop. Sí. Considerades vos música pop ou sodes como máis trapeiros? A ver, elementos do trap hai, en xeral, na música que facemos, en plan, sí que penso que hai bastantes elementos do trap, sobre todo no disco. Antes quizáis non tanto, porque non penso que en Revolando por ti ou en Amolecer ou no Pacto Nadal haxa algo de trap, pero sí que penso que no, a partir de Gallego sí que hai elementos así, pero sí que, en plan, en xeral, eu diría que somos pop, porque un pouco que buscamos, tío, típica melodía que te guste de primeiras, que se che pegue, que sexa como pegañenta, acompañala ben, sabes, pero que sexa o centro da canción, o retrouso, sabes, ao final... Son como elementos do pop que non podes esquecer, sabes? En plan, mítica canción que tengas 3-4 cousas que se repiten e que ti escoitas e que se che pegan despois, sabes? E ese é un pouco a idea en xeral, que se xa, iso, pegañenta. Tampouco... Entón, sí que identificaría máis co pop. Ontes, se non me ganou, non me lembro, é que xa non sei nin que lle pego. Hai un... Bueno, coñéstelo tamén. Un youtuber que se chama Miguel Aquele, que elixe cada ano quen debería representar a Galiza en Eurovisión. Este ano escolliu vos a vos. Que se sente, que se puideras, ou como se sente que Miguel te escollera, non? Como posible representante de Galiza puidera participar en Eurovisión. No caso, imagínate de que se puidera participar, vos mandan a Eurovisión, a vos. Ti pensarías en ir a Eurovisión ou non comulgas moito con esas... A ver, eu primeiro cagaríame por riba a ir a un sitio de tan tocho, en plan, non me daría vida, seguro que me morro antes.
Eu penso que aquele tennos bastante cariño, dende que fixemos a facer, comezamos a facer temas, estivo aí como un campeón, todos os temas aí dándonos caña, animándonos mazo, fíxonos promo xa dende Regulando por ti nun vídeo, falou de nós, o sea, sempre estivo moi a tope con nós. Eu penso que nos quere moito, sabes? En plan, en xeral noto que polas cousas que di está a topísimo. Pero si, sí, non sei, co rollo de Eurovisión, pois, non sei, tampouco penso que fere unos... Nos mole moito esa clase de movidas, sabes? Buscando aí os focos tan grandes e así, sabes? Non sei. Non podo falar por Fer. E tirando por posibles actuacións, perdendo por aquí, algún sí. concerto cando acabe o tema este, onde sería? Pois tiñamos un en Malatesta, que nos facía hostia de ilusión, porque é un garito onde Fer e eu, pois fomos a algún concerto, está... preto de onde vivimos, en xeral como que lle tiñamos aprecio, pero claro, con tema da cuarentena, pensamos en aplazalo ao 22 de maio, pero tampouco pensamos que o 22 de maio se poda facer, ao final. Entón, estaría guai facelo unha Malatesta. E logo temos, pois, festivais xa programados. Temos aí unha sorpresita que nos falaron un festi bastante chulo en setembro, que estamos bastante ilusionados. Que a xente indague se quere, temos aí o Osa do Mar, o Invino Fest, que confirmados, o sea que concertiños en verán segurísimo. Pero bueno, temos aí un en setembro que nos fai bastante ilusión, a verdad. E non se pode desvelar. No, porque ainda non confirmamos nada, ni sequera, pero nos falaron e todo. Todo moi secreto por Berto, eh? Vexo que non soltas nada, ni spoilers, ni nada. Sí, porque, a ver, penso que mola aí, o sea, a ver, en xeral tamén falamos moito coa xente que nos fala por redes tamén, eh? O sea, sí que penso que nos comunicamos bastante. Pero en temas así, tamén mola deixalo aí un pouco de cabronada, sabes? Rollo, venga, buscad aí festivais por setembro e indagar, carallo, que non custa nada. Veixe que vos queren moito, porque se dixetes nos comentarios, unha tal Julia puxo, estamos volvendo sin wifi. Eu creo que se alguén está tirando de datos para ver un directo co que chupa iso, eu creo que é amor, eh? Sí, ó, quédennos moito. Esos son todos nosos colegas, que sempre que facemos un directo, sí, mira, de feito está Toño, Julia, que están a topísimo sempre. Por iso lles fixemos unha canción, joder. Oh, eso bonito. Sí, ó, quédennos bastante, tío, a verdade é que un gustazo, en xeral. Bueno, preguntan aquí como surdiu o grupo, os explicaches antes. Pero por que se chama Berto e que non me estiña despensados tamén? A ver, o rollo é, como que nin sequera pensamos ao principio en que fose un grupo, en plan, nos sacamos a molecer o que dixen antes, en plan, pois colegas que fan música e querían que bailasen, pois, os seus colegas de festa. Entón, como que Fereu, dixemos, veña, poñemos un nome aí de risas, tal. E como que quisemos xuntar os nosos dous nomes, Fer e Berto. E Ferto soaba fatal, en plan, era como a parte super, super de imbéciles, sabes? E xusto Fer viña de Portugal, e aí a V pronunciase con fricativo, en plan, Ferto. Entón, como que era o máis parecido a Ferto, pero sen ser anormais, sabes? Entón, como que lle pusemos Berto con V. Tampouco penses que tal. E de feito, nos como que intentamos... insistir moito no rollo de Berto, sabes? Pero ás veces nin nos sae, en plan, es como... Que preguiza. Estuvos anunciando como Berto. Claro, claro, pero en xeral, claro, os nosos colegas din Berto, sabes? E cosa, o sea, a intención era eso, que pasa que, claro, en plan, que preguiza, sabes, pronuncialo así, se o pensas, en plan, como Berto e punto, sabes? Que, non sei. Bueno, toda a xente que nos está vendo, que non sexan colegas deles, quedarvos con que non se pronuncia Berto, sino Berto. Ferto. Iso. Aprender. E bueno, isto é unha piscadela de ollos para bueno, ainda non sei se queredes abarcar este sector, pero os reintegracionistas deben estar contentísimos. Sí, mira, de feito, aquí vou dicir algo que igual lle pica a Rack, pero, en xeral, a peña que nos máis nos apoiou dende o inicio foron os de Engalegos, os da Gal. En plan, cando sacamos a molecer, nos fixeron bastante promo e así, que foron super, super guais dende un inicio. Así que sí que penso que o sector reintegracionista discundimos. Bueno, xeirome tema en reintegrado puro... No, es que te dixo,
Bueno, sempre podedes tirar de asesoramento de Dagal, es segurísimo que vos fan asesoramiento ao momento, si Sí. estás totalmente integrado. Sí, pero a ver, siempre pensamos en facer a música de forma natural, ¿sabes? Entón, como que sairíanos un pouco raro, ¿sabes? Rebuscar... O sea, sí que entendo reintegracionismo, ¿sabes? Me mola, pero rebuscarnos ahí e pronunciar as movidas como que me sairía máis forzado, ¿sabes? Non me sería o mesmo, la verdad. ¿Qué pretendíades decir co título do disco Puro Ocio? Pois mira, o título do disco foi porque na primeira entrevista que fixéramos con Nós Diario, xusto falara eu de que na música galega como que había un oco de facer máis música pois simplemente por divertirse. En plan, que había un oco aí de que non fose ska ou música de canción protesta ou algo así, e que daquela eu sí que pensaba que facía máis falla en plan música en galego que fose puro ocio. Entón eles puxéronlle ese título á entrevista, Berto, puro ocio. Entón como que nos dixemos, buah, que boa, sabes? Ao final era un pouco que queríamos transmitir. Entón como que xa pensamos en poñerle ese título ao disco e logo vendo como foron as cancións e así, como foi quedando o disco, como non era un disco moi... Non era un disco conceptual nin nada diso, de Fidel eu fomos facendo cancións que soaban a bailar e a pasalo ben, entón como que sí que se foi moldeando en torno a esa idea, sabes, de facer sete cancións que pudesen ser singles, que nos soasen guai, metelas todas nun disco e que a xente as escoitase para iso, para bailar ou para simplemente ir pola rúa e ir contento ou esas cousas. Ao final pues quedou así, que de feito. Qué fuerte. Sí. Estoy diciendo que casi todo o que rodea a Berto, quitando os temas que los está currades moitísimo, incluso ustedes en reposo e tal, os demais son casualidades puras. Tío, mira, eu sempre o digo, o sea, nunca o dixéramos antes, pero, por exemplo, a segunda canción que sacamos foi pura casualidade, en plan, eu lle cheguei a fer como a melodía de Revolando por ti, con... Xusto ese día, e Fer tiña unha base feita na mesma tonalidade, no mesmo tempo, e co mesmo rollo de reggaetón que tiña unha cabeza, e xusto ese día xa comezamos a facela, e cada un tivo a idea por separado na súa casa, en plan... Como que sí que penso que ata agora houve moita sorte no sentido da composición e de como foi xurdindo todo o que nos pasou, sabes? Incluso o do Luar é pura sorte, porque o do Luar coincidiron cunha canción nosa, nos chamaron e xusto tiñamos preparado Olle Gallego, sabes? Foi todo tamén... O sea, en ningún momento nos plantexamos que isto fose a ser tan heavy, sabes? Nin que fose a chegar a tanta xente. Simplemente, pois, foi xurdindo, sabes? E iso realmente penso que é o mellor de todo, sabes? Que un grupo xurda de que che cunda facer música co teu mellor amigo, que é o meu caso con Fer, vamos. Pero, ¿cómo foi iso de que hai grupos que teñen décadas tocando, pero décadas? Hai Sí. grupos nos que as persoas que os compoñen levan toda a vida neles, a teñen canas, e na vida los levaron para o luar. ¿Sabes? E vos, que tedes un ano e pouco, ou mellor nin un ano, xa... que claro, para moitos o luar temos aquí arriba. Sí, o feo, tío. Total, total. Tío, a ¿Qué ver, hizo? de feito nós estábamos que non cagábamos, ¿sabes? Cando estivemos por ali, por los lugares así, íamos por los camerinos en plan facendo retrasado como dos nenos pequenos porque realmente non creíamos que estivéramos ali, ¿sabes? O sea, era como todo un meme, se o pensas, porque levábamos 2 meses facendo música e de súpeto nos chama un programa de televisión histórico cun dos mellores presentadores da historia de Galicia, ¿sabes? O sea, se o pensas en unha puta coña, ¿sabes? E nos estábamos flipando, e íamos por aí facendo retrasado, ¿sabes? E foi increíble. A ver, respecto ao éxito que tuvo, o sea, eu sí que penso que a xente está desexosa dun produto así ocioso en galego, ¿sabes? Que cantos máis grupos saian, máis se notará iso, ¿sabes? Máis se notará de que a xente quere música máis cachonda na súa lingua, sabes? A quere de verdade. Que está esperando por iso, sabes? De feito, que nos faría ilusión a Fer e a min, sabes? Que despois disto, moitísima xente se apuntase e que quixese facer música deste rollo, sabes? Aínda que non fose para todo o mundo, pero... Non sei, sí que penso que hai un oco aí que se pode rechear e que a xente se pode animar tamén, sabes? É que unha cousa que escoitei moitas veces a Miguel,
cando coñecín aínda me rollou máis no tema, é que ten que haber de todo en galego, sexa bo, sexa malo, sexa o que sexa, pero ten que estar en galego. E vai por aí, non? O mellor, esa é unha das partes de que vos ten moito cariño, porque estás facendo algo innovador dentro da nosa lingua, cultura, tras que antes ninguén facía ou non así. E vai por aí un pouco, creo, o camiño, non? De facer eso, cousas novas e ser o mellor un pouco o que chame aos demais. Sí, a ver, xa o dicían os poetarras, en plan, na canción esta de Choven Galiza, decía, Galiza ceibe, poder popular, é o que digo todas as cancións de ska, sabes? Al final, sí. hai moitísimas cancións en galego que falan diso, sabes? E, non sei, sí que fai falla algo distinto. Que mola moitísimo ska, vamos, que eu escoito, sei, cando vou de festa, pero, quero dicir, que tamén fai falla outro. Falando de lugar e tal, ocurriu unha pregunta, sabes que hai as preguntas serias e as preguntas trascendentais, non? Agora estamos falando de cousas serias, pero hai cousas trascendentais. Outra vez me ocurriu unha pregunta que pode ser moi trascendental e que moita xente a mí lle gusta decidirse. Eu creo que ti telo claro por como falates. Pero se tiveres que elixir a un, con quen te quedas? Con Gallosa e o Luar? Ou con Piñeiro e os supermartes? Non me pidas iso. A ver, obviamente, por proximidade, a min Galloso, a marxe de como sea, como persoa e todas esas cousas, a min tratoume moi ben, e me deu unha oportunidade que non me vai a dar ninguén na vida, así que Galloso, pero pola experiencia que teño con él, vamos. Pero non por outra cousa, eh? Eu, libro me dixo. E es do 99, 98? Do 97. A mierda. Non son números, eh? Claro, pero a ti a mellor o supermartes pillou che super novo, moi, moi novo. Sí. De feito, a ver, o sea, sei o que é, porque claro, cos anos pode haber a galega e tal, e todas esas cousas, pero na miña, no meu ambiente familiar, vamos, non, o sea, é ao contrario a todas esas movidas, nunca vin a galega, nin cousas disas, sabes? Logo despois, pois, con certas influencias da miña vida, pois, fun indagando esas cousas, falando galego, e todas esas movidas que xa sabemos todos. Entón eres como neofalante. Sí, joder, mima, eu joder, fun educado en castelán e todas esas cousas, e logo, pois, bueno, non vou a dar a turra con esas cousas, pero sí que logo cambiei e tal. Agora, mira, facendo música en galego, sabes? Sí, pois, non che piscaba, en plan... Sabes a notar un pouco, e non é certo que cando dixete son de Pontevedra, dixen, bueno, a mellor, porque eu son do norte, a mellor, bueno, non pillo, non moito tal, pero que guai, que guai. Cantos anos levas desde que dixetes, non, eu vou cambiar? Pouquísimo, un ano pouco, quizás. Ai, a que dís? Case a vida de Berto. A ver, o rollo foi que... Igual dende que cheguei a Santiago xa pensara niso, xa o tiña bastante claro que algún día ia cambiar e tal, e me gustaría... Foi máis que nada por aprender a falar galego ben, sabes? Por non telo tan aparcado. Ao final, agora, o emprego como primeira lingua, pero nunca foi o plan tampouco, sabes? Simplemente quería dominar en xeral as dúas linguas ben porque me daba moita pena que tivese tan atrofiado galego, sabes? E logo, pois, que ao final convertirse, pois, agora é un dos eixos da miña vida, coas coñas, sabes? Pero bueno, son movidas que non me esperas, tampouco. E o cambio, non te vou preguntar polo cambio que te resultou social ou tal, sino o cambio interior, no que, por exemplo, cando mudas a unha lingua, o que máis custe é o chip da cabeza, que moitas veces dices, estou xa farto de falar, dices, nunca ero xa máis. Como é esa experiencia? A ver, a mí molo me mazo porque fixen como moitísima ilu. O sea, en xeral, eu estaba moi contento de pegar o cambio. Xusto coincidindo con unha rapaza coa que me sentía moi cómodo, que un día doume a routada e dixen, mira, pois pa diante, hoxe comezo a falar galego, quero facelo contigo, estiven, pois iso, tendo unha conversación normal con ela. E a partir de aí, pois, en xeral, a mí non me resultou moi difícil, excepto por algunhas situacións sociais que foron moi... Bueno, xa te imaginas, en plan... Hostia, que haces hablando gallego? Jaja! E esas movidas, pero... Que en xeral, non me mola a gratura con iso. A mí viume moi ben, gustoume moito o cambio, pois animo a xente que teña na cabeza a facelo tamén. Pero bueno, que tampouco son ninguén para dicilo. Entón, pois...
sí que penso que é algo que a min personalmente pois modificou bastante na miña vida. Xa ves, agora, coa coña de, sabes, ver todo en galego, e a xente nos toma como, sabes, como peña super galeguista e tal, que leva toda a vida sendo así, pero que che digo, en plan, nada, sabes, levo... toda a vida así. Pero non sei se me entende, sabes, sí, que ao final... Sí, sí. Voy a pedir un minuto. Sí. Por cosas de estas do directo. Tengo que mirar, vale, una pausa. Tengo que mirar una pausa. A toda la gente que nos está siguiendo, no sé si quieres dar un speech motivador de cualquier cosa. Este es tu momento. No, cero turras. Tengo en nada. Vale, a tope. Mira que maja, peñita. Shout out para os galego falantes. Oh, Scritch, tío, fora. Que cabrona, sempre coas movidas de españita, que pesado. Perdón. Se estaba teniendo por outro ordenador. Que acaba de pasar algo moi chungo, pero super. ¿Qué pasó? Moi chungo. Bueno, a compartir. Porque implica a otra persona. O sea, antes estoy bien con Hype Pau. Ah, sí. Yo lo que hago con esta entrevista que vuelvo a hacer es descargarme o directo para después subirlo. Sí. Es que tengo de descargarlo de Hype Pau antes. Por lo tanto, no tengo directo de antes. Por lo tanto, qué brutal. No sabes qué hago la mar. Por eso, no sé si se me notó, cambió una cara un momento, como... Sí. Oh. Bueno, meu, este o grabas y ya está. No, es que doy muchísimas. Por ejemplo, la entrevista que hicieron hasta Xugueiras, o a Miguel y a Kiko da Silva, como ella no sabía descargar live desde Instagram, pues a mi idea era repetirlos. En plan, buscar a forma o algo. Me cago en la mar... Joder, nada, perdón, perdoade a toda a xente. A de Berto vai estar descargada e vuna subir sen problema o Instagram TV. Pues mira, mellor, meu. Ah, shit, mil desculpas por este... vale. Vale, que estou lendo algunhas preguntas que unha das preguntas era a quen lle pagastes para que o chamaran ao lugar, é dicir, a quen subornastes? Pois ao revés, tío, falaron nos eles, tío. A nos, mira, no que levamos como grupo, todas as movidas que nos falaron foi todo por parte da persoa que quería que fósemos a tal sitio. Nos nunca buscamos a ninguén para que nos falen. Xamais. Nos non, o sea, de feito non estamos ni con un manager, ni con unha discográfica, nos facemos todo polo que nos chamen. Nos non queremos impresionar a ninguén nin nada. Que nos queira contratar, que nos contrate, que nos chame. Nos vamos por esa filosofía, en xeral. Que guai, non? Está ben visto, sí. Sí, porque ao final, o de ter manager e tal, ao final voltaste un turras como grupo. En plan, me contratas aquí, vale. Quen queira contratarte, xa contratará contigo. É un pouco o que penso eu. A mí lo tenéis pensado, igual que estabas esperando que alguien vos contrate o pide eso, ¿no? Que vayas a tocar alguna sala y tal. ¿También sería de los que ponen o mejor un límite, decir, aquí no vamos a ir? Depende, a ver, se... a ver, depende. Se é un concerto con una convicción ideológica muy turbia y muy asquerosa y tal, claro que no. ¿Sabes? Iso sí que non, pero por agora non nos aconteceu nada diso, ni ninguna situación turbia dese calibre, de ter que plantexarnos se as persoas que nos contratan son tan turbias como para dicirles que non. Pero se son turbias, ten por seguro que nos importa tres carallos dicirles que non. Porque, el hormiguero, dice, por aquí. Oye, se viene sí, Fernando, hormiguero. El hormiguero. Berto, tararara. Que va, meu, non vou hormigueo nin que me paguen. Seguramente me pagarían, así que... Xa, como xa levades moito tempo en compos, CR de compos, sí. Tal é o garito de Santiago máis turbio no que estivestes. Per que poña nos comentarios, é un TNT. Que eres?
Sí, tío, eu tampouco son de acabar en sitios turbios, pero eu unha vez, bueno, máis dunha vez, acabei no TNT e foron noites moi turbias, meu. En plan, eu xa estaba turbio porque acabar no TNT significa que non estás ben. Vamos, mas o meu punto de vista, eu non estaba ben ninguna desas noites, anímicamente, nin de coña, e acabei no TNT. Eu penso que o TNT atrae ese, se estás de baixona, boas. Para o TNT. Bueno, a xente que non é de Compos, ou non sei nunca por Compostela, ou nunca foi de TNT, o TNT que se pode considerar un gaito de rock heavy, máis jebacho, que hai... Buah, tío, pues é o meu local de época tineira. Está guai, que non digo que non. Eu falo dende a miña perspectiva de como estaba eses días e que me levou a rematar no TNT. Que eso quere dicir moitas cousas malas, sabes? Que normalmente son de 5 e fracasa a dormir. eso me iba a preguntar tamén. Que rollo levas ti agora de salir? Eres dos que xa di, buah, chavales, mañá hai que erguerse, eu quero aproveitar o día, quero aproveitar o domingo, mellor retírome. Ou eres do que... No, eu cumpro. Nin de coña. En verdade, este ano saí máis que nunca, tamén porque vivo con peña que lle mola moito a farra en xeral, entón arrastranme moitísimo, pero sí que me mola moitísimo sair. Por Compostela é un ambiente que me mola moito. A ver, sempre facemos as mismas cousas, porque é o mítico de en Compostela sempre se fan as mismas 4 merdas. Sí. Pero bueno, este ano tamén xurdiu o rollo do Black, que é un garito que poñen pinchadas de tecno, e a nos mola noso tecno, noso grupo de colegas. Entón, en xeral, como que sí que cambiou un pouco como saímos e tal, entón sí que este ano saí un montón. De feito, ata en etapa de exames seguín saíndo, como un gañán. ¿Es máis da zona nova ou da zona bella? A ver, sí, zona bella. Zona nova non a piso moito, en xeral. Pero non por pureta nin nada, e que tampouco... Boa, ruta sí que vou. A ruta mólame bastante. Como é sair nunha que hai nova, que nunca fun, que era antes a Liberty, agora se chama facultad? Sí. Que é eso? Que le cuentas a la gente maior? Que é eso? A ver, eu as veces que fun, pois é unha reggaetonada potente, que se estás... máis pedo que as maracas, checunde, pois non sei, tío, perrear esas cousas, está ben. Hai unha fauna interesante tamén, así que a quen checunda ir de perreo, pois que vai a facultade. Imagínate que, non sei, estes colegas que tes no piso te arrastren unha noite á facultade. Tens aí, ca túa copa, non sei que, pero deixas arrastrar porque é o aniversario dun, e tens que cumprir e tal, e de repente poñen Oye Gallego. Pois, a ver, xa me pasou varias veces en garitos da zona bella, e a min faime moi feliz, a verdad, escoitar temas nosos en garitos, en xeral, ponme bastante, bastante feliz. O sea, a parte mítico que te recorra aí por dentro un sabes, é a miña movida, sabes, e iso a min, en xeral, ponme bastante feliz escoitar en garitos a nosa música. O sea, ten que ser unha pasada entrar nun sitio que te estén poñendo a ti. É como... Wow. A ver, de feito, nos tivemos moita sorte porque xa cando levábamos os dous temas se nos falara o Avante, Nuno tamén no Flow nos poñía e así, sabes? O sea, nos, en canto sacamos Revolando por ti, xa estábamos soando en algúns locais. E iso é a hostia, vamos. Nos como que quedamos parvos, porque como isto, sabes... Porque é o que dicías ti, igual a xente pasan 3 anos, sabes? Sigue... O sea, a súa música é moi boa e sigue sen soar en sitios, sabes? E iso, joder, ten moitísimo que agradecerlle a Santiago e Compostela en xeral porque nos deron todo aí o apoio culturalmente, falándole así. Preguntan por aquí, claro, é que hasta que isto tema da emerxencia sanitaria se solucione, é que non se poden decir moitas cousas, pero tendes pensado facer unha xira de verbena en verbena? A ver, o rollo que como seguimos coa vida de estudantes, a movida vai ser moi complexa de facer, se facemos iso. Xa penso que en xeral, con 5 ou 6 concertos, xa estamos agobiados, sabes, porque... Tampouco dimos, isto quero deixarlo claro, non dimos un concerto nunca, non fixemos nada en directo nunca, non sabemos como tocar en directo ainda.
De feito, coas coñas, estábamos outro día na Radio Galega, acabamos dicindo, en plan, a ver que nos facía un crowdfunding para o autotune, sabes? O sea, o merdas así, sabes? En plan, aínda temos moitas incógnitas. O sea, penso que ao final, vamos a tirar pa diante, porque ao final é para tontos, en xeral, facer, o sea, algunhas cousas e currar e punto, sabes? Pero sí que penso que nese sentido, a ver que pasa, tamén fareu... Estamos facendo música porque por agora nos gusta, sabes? Non por contrato, nin por algo que nos obrigue, sabes? Entón, nese sentido, sí que penso que será algo que xurda ou non xurda ir de verbenas, sabes? Que será algo que nos cunda os dous e se non nos cunde non o imos facer. Obviamente que nos cundiría se tivésemos o tempo, mi mano, te jode, a mí me safaría moitísimo ir de verbeneo, joder. Pero bueno. que decir, o concerto que ia de dar en Malatesta sería como vos bautizo. Xa... É que era de feito, nos tiñámoslo pensado como iso, incluso falábamos con nosos colegas que están pois fora da Galiza, en plan, pois en Barcelona e así, para ver se podían vir a esa data e cosas así. Nos tiñámoslo como o concerto no que queríamos, aparte de que viñese xente que nos escoita, pois os nosos amigos, sabes? E poder, iso, en plan, todo o proceso, pois culminado na Malatesta. Era un pouco iso, o bautizo, pero agora co rollo do coronavirus, pois estamos como estamos. A ver, eu espero poder facelo, aínda que sexa en xuño. Pero bueno, eu que sei, nunca se sabe. Eu penso que a Malatesta está loitando aí por poder facer as movidas que sacaron estes días unha campaña e todo. Pero o que dixetes agora sobre o que vos gusta, non vos, o que vos pide o corpo facer, non? Básicamente resumido así, claro... Isto deixanos na incógnita, Deus non o queira nunca, pero de que ao mellor un día chegues e digas, mira, Fer, que a min seguir tocando e tal, non me apetece, vou pintar. Fer, se diga, pois eu tamén. Xa está. A ver, eu penso que é un pouco bonito do grupo, sabes? Que nace das ganas. Eu penso que se ve reflectido nas cancións, en xeral. Sabes? En plan, que están feitas como moitísima... Eu, baixo meu punto de vista, escoito as cancións e digo... Joder, isto está feito coa hostia de cariño, tío. Coa hostia de ganas, en plan, porque lles cunde. Pues, entón, eu penso que se fixésemos cancións en plan de bajona, de merdas así, sen que nos cundise, non sería o mesmo. Entón, nese sentido, a mí me mola a filosofía do grupo de ir co que nos vaya tirando, sabes? Pero a ver, por agora eu sí que penso, o sea, eu teño ideas, Fer ten ideas, seguramente seguiremos tirando co que hacha ata que non cunda. Pero bueno, por lo de agora, que a xente estese tranquila, que acabamos de sacar un disco, acabamos de sacar un disco fai menos dun mes. O sea, que decir. Claro, a ver, queda certo para todo. Grupos favoritos, ou que vos inspiran? Pois, eu últimamente escoito moitísimo rancheras. Escoito moitísimo, vin fai pouco a peli de Coco, molárome moito as rancheras, e agora estou coas rancheras, en plan, a tope. Pois antes disto, eu escoito moito trap, iso sí. Escoito moitísimo Drake, Travis Scott, e todas estas movidas que están aí de moda. Antes escoitaba outras cousas, escoitaba moito indie, era destos flipaos que por escoitar indie se creían mellor, esas cousas, en plan, non escuchas Love Lesbian, jo, sois, e merdas desde pa. En plan, non serás tú un ignorante, non? Sabes, pero sí que penso que o gusto musical varía moitísimo, tío. E se non varía, eu penso que tes un problema. Ves que hai teramente aberta en xeral para cousas novas, joder. Pode ser que o tema que lle pasaches a Fer estes días é unha ranchera? No. Pero molaría me facer unha ranchera, eh? O sea, fora das coñas, molaría me moitísimo, porque me parece... A mí encantan as rancheras, tío. Así que, Fernando, deixo cho aí. Sí, verás. Pero non, é un reggaetón triste. Vai ser un reggaetón triste. Claro, sorprende tamén moito isto, porque hai dúas semanas comentaba iso a Chicho tamén, e claro, dixen, non, que estou escutando tal, what the fuck, estás en plan... Que mesturas, non? Pero creo que ao final de aí saen as cousas bonitas. Porque se sempre escoitas o mesmo, é como que é masticar sempre o mesmo chicle, non? Sí, de feito, hai moitas cancións de puro ocio que, por exemplo, estaba escoitando moitísimo música latina cos típicos riffs aí, tin, dirin, din, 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 e merdas dese rollo,
Pois, escoitando moitísimo dese rollo, pois, a min, pois, lle mandei o riff de, pa impresionar a Fer, sabes? E Fer se, esa que se cascou a instrumental. Quero dicir, ao final, tamén depende un pouco do que escoites ou que vayas creando para a xente, sabes? Para o teu proxecto. Penso que as influencias teñen que ver moito co que escoites en cada momento, sabes? Sí, claro, porque tamén nos momentos das vidas son... Bueno... igual na próxima canción pego un aturuxo así de ranchera en plan... Verdandesas, sabes? Eu que sei. Hostia, molaría moitísimo ahora, eh? ¿Sabes? Sí, tío. Ah, pues mira, igual o pago, sabes? Por las risas al final de todo, en plan... Me acordaría moitísimo. Pregúntanche por aquí, ¿para cando crees que teremos unha Bad Gale ou unha MC Nina en galego? Pois, xoga ya pronto, é o que dicía antes, en plan, eu o que quero con isto é que máis xente se decate de que non é un impedimento o idioma para facer a música, que de feito é un oco no mercado que a xente quere que se rechee canto antes, e que eu penso que calquera pava que estese aí na incógnita de non sabe se vai molar moito ou non, que se lance, tío. En plan, al final é o que cunde destas cousas, sabes, ver a outras persoas, en plan, nos... A nos pasounos moito con Boyanca Costova, sabes? Que eu escoitei Colacao en Avante e dixen, buah, este temazo tal, estiven como unha semana en bucle con él, non sei que, e dixen, buah, Boyanca Costova tal, e empecé a escoitarme todas as cancións e ao final, como que tamén pensei, tíos, estes tíos están facendo esta movida e lle importa tres carallos en galego, por que non nos, sabes? E sí que penso que ver a outras persoas facelo e que lles importe tres carallos, sabes? E que vexas que non lles perxudican nada... facelo en galego, tamén che fai pensar, sabes? En plan, de feito, eu sinceramente penso que se non fixésemos as cancións en galego, non teríamos nin a metade de reproduccións, a xente non estaría nin a metade a tope con nós. Sinceramente, sí que o penso. É que moitas veces as persoas que se queren dedicar a este mundo e tal, van xa, parten, eu creo, personalmente, parten da idea errada de vamos a petarlo, non a desfrutalo, por eso creo que en partes mal, pero tamén penso, non, se o fago en galego, se o fago en español ou en inglés, chegarei a máis xente, terei máis seguidores, venderei máis, e ao final, ao mellor, empezando nunha lingua, ou sendo eso, reivindicando unha lingua normal e tal, como o galego, pois se peta máis. Sí, a ver, nos, que eu quero aclarar, en plan, nos non reivindicamos nada, e que ao final nos facemos... A música no idioma no que falamos normalmente, sabes? En plan, como que se me faría raro facela en outro idioma. En plan, é máis dicho que eu quero reivindicar algo. En plan, se non estaría... A ver, incluso podes escutar o gallego, sí que podes notar un tono incluso un pouco máis político, pero é unha coña tamén. En plan, non é unha canción protesta, en plan, é unha broma. É un pouco rollo do grupo. En plan, pasa o ben, sabes? E non te rayes, e as cancións protesta, pois seguirán, pero... Pois, no seu ámbito, sabes? Eu penso que iso é o máis importante, tío. Claro, que moitas veces, dentro do meu pensamento, aínda que vos non o reivindiquedes como tal, que o estás facendo con total normalidade, e así debe ser sempre, claro. Normalidade, pero sen querer, estás sendo moitas veces inspiración para moita xente dentro da lingua. Sí, a ver, iso fala moito da situación do idioma, ao final, sabes? Non fala moito de nós, nós somos dous rapaces random que decidiron facer música, sabes? Non somos ningún icono de nada, en plan, pero fala moito da situación do idioma. Eu non son nada pesimista, eu penso que a partir de aquí, de que máis xente se una, a topísimo. Eu non son nada pesimista neste sentido. Sabes? En plan, é o que dicía outro día na entrevista con Stan Xubeiras, en plan, fai 40 anos, non sei canto, sacou o tren o Marcos do Prado este, foi número un en toda España sendo en galego, era a etapa posfranquista, quero dicir. Só fai falla que a xente se comece a currar e que saia máis produto e que un produto lle guste a los 40 principales e que, sabes, al final, obviamente, ten máis factores que eso, pero sí que penso que canto máis produto... E máis xente se anime, a cousa vai cambiar. En momento que xa a pregunta trascendental... Bueno, Andrés do Barro, sí. Perdón, Andrés do Barro, que a xente me está cruxindo. Non sei se... Bueno, non te fixen. Non sei se bichas que subín dúas fotos... que?
É que a peña se está descojonando de min porque dixen o nome mal, vale? Eu quero deixar clarísimo que son malísimo cos nomes, non me lembro de ninguén. Pero bueno, que é o tren, que é un temazo, a tope. Eu se de dixen, creo que o son como que distorsionou un pouco o nome de Andrés de Barro. Si, si, sí, foi a puta tablet esta, non fun eu. Pero volendo ás preguntas transcendentais, fillos ou orellas? É a pregunta que por lei de Dios. Orellas. Sí. Pero eu penso que estou sesgado porque as orellas da miña boa son Messi. En plan, son boísimas, son un demonio. quería lanzar o reto para despois desta cuarentena que facer a festa da filloa e a orella. En plan, xuntar estas dúas rivalidades e probar a facer a eso, a festa gastronómica da filloa e a orella. Tío, porque sí, porque o ser humano inventa un montón de debates que non existen, sabes? En plan, como Bad Bunny ou Daddy Yankee, pues os dous, tío, déxate de hostias, sabes? Que conste que esta pregunta que unha das preguntas que sempre me mandan, sabes? Que eu decía, pero por que carallo a xente quere preguntar isto? Preguntas que non sei sobre como o traballo e tal, pero todo, pero varias persoas diferentes, filloas ou orellas? Tortilla de Betanzos ou tortilla feita, eu? Escoita, igual hai peña que di se este pavo llamara máis as orellas que as filloas, deixo de escoitalo por imbécil. Para que veas, é que mandan preguntas moi random do rollo mañan chove. É que enchese moitísimo as historias deste rollo, sabes? En plan, que teño que ir buscando cales son así as interesantes e tal. Pero bueno, a mí agora empezamos a gustar máis esas, eh? Sí, porque os trolls sempre cundes, joder, en plan, é o máis bonito de todo, sabes? Uf, troll, mi madre. Sí, é que vos, as persoas que estades noutro directo, non vedes o que chega. Mandan... Xa, xa me imagino. É que ademais ti tes que 20.000 seguidores ou así, é unha locura. Sí. Deben contestar xa hostia de trolls, tío. Que creo que son trolls cariñosos, porque sempre o fan nunca sin faltar o respeto, eso é unha cosa que tamén notei, nunca se falta o respeto, pero son troleadas que dis, tío, me cago na puta, manda unha pregunta seria ou tal, pero non, a trolear. Así. Pois nada, un placer, super agradecido, Berto fíxose de rogar, pero sigo, sí. Nada, super agradecido por este directo, desculpa o corte no medio do directo, pero era como que me levaba a alma comprobar eso. Este directo sí que vou a descargar en canto acabe, é dicir, que vai estar publicado máis de 24 horas. Agradecer tamén a toda a xente, a todos os colegas que te andaban por aquí tan puteando entre os comentarios por estar vendo este directo. Vete, que eles son trolls cariñosos tamén, joder. Esos trolls sí que molan. Hombre. Bueno, e a Fer que tamén está aí nos comentarios, claro, tamén poñendo cousas, porque tamén está aí presente. Moito sexo. Quérate, Fer. perdón a Andrés do Barro, joder, pobriño, tío, que é un puto xenio. Poñerei agora a Andrés do Barro para que a xente... Sí, a ver se isto non se convirte nun meme que me saia polo cu agora. Buah, tío, se eres o impulsor dun meme, sentiríame tamén super orgulloso, eh? En serio, digo. Bueno, pois pues, grazas por entrevistarnos, meu. Agradece, xo. Nada, espero que cando pase esta carallada do coronavirus, vos poida isto, ir a un fest e lo fuera, e me cago un día, estáis tocando Berto, me cago un llamar, que guai, non sei que. E iso, que isto... despois dure moito, tervos escoitado máis locais, en concertos, onde fore, e onde, sobre todo, onde quixeredes vos. Sí, eso sí, eso é o máis importante. Pois nada, mil grazas a todas as persoas que estiveron aquí, tamén obrigadísimo, e nada, vémonos mañán, noutro directo tamén por aquí. Hasta mañán. Gracias.